Hola Miriam, somos Adán e Gael E vamos falar sobre Acción Galega Hino. Escrito por Ramón Cabanillas. Irmáns e irmás galegos, dende Ortegal ao Miño, a folla do fouciño fagamos rebrilar. Que vexa a vila podre, coveira da canalla, a aldea que traballa, disposta pra loitar. Antes de ser escravos, irmáns e irmás gallegos, que corra o sangre a regos dende a montaña ao mar. Ergámonos sin medo, que o lume da touseira envolva na fogueira o pazo señorial. Xa o fato de caciques, ladróns e herexes, fuxe o Redentor e empuxe da alma rexional. Antes de ser escravos, irmáns e irmás gallegos, que corra o sangre a regos dende a montaña ao mar. Recursos estilísticos. Apóstrofe. Irmáns e irmás gallegos. É unha chamada directa ao pobo. Metáforas e imaxes. A folla do fouciño que fagamos rebrilar é un símbolo da loita. Vila Podre é o símbolo do caciquismo. O lume da toseira representa a destrución do poder dos señores. A hipérbole é que corra o sangue a regos. Repetición do verso irmáns e irmás gallegos. Antítese. Contrapón a vila podre e a aldea que traballa. Ideas principais. A loita contra o caciquismo. A defensa da dignidade labrega. O rexionalismo galego. A chamada á revolta. No poema, o autor chama ao pobo galego, simbolizado pola aldea, a rebelarse contra a opresión dos caciques. É un himno combativo. A loita aparece representada como causa xusta e necesaria. É mellor derramar sangue que vivir como escravos. O poema contrapón dous mundos. A aldea traballadora, humilde pero digna, e a vila podre ligada ao caciquismo e á corrupción. Análise da forma métrica. Este poema está composto por versos de arte menor de sete ou oito sílabas. Relación coa obra de Ramón Cabanillas. Ramón Cabanillas era chamado o poeta da raza e pertencía ás Irmandades da Fala. Este poema pertence á etapa na que el colaboraba co movemento agrarista e co galeguismo político. Aparece no seu libro Da terra soballada, de 1917, que en xeral é unha denuncia da opresión labrega e unha chamada a recuperar a dignidade da terra. Características da súa poesía presentes neste poema. Compromiso político e social. Uso da tradición poética galega para mensaxes modernas. Defensa da identidade galega e ton épico. Relación coa poesía da época. O poema insírese dentro do agrarismo galego de comenzos do século XX, un movemento que buscaba acabar co caciquismo e co atraso rural. A poesía era arma de denuncia e vehículo da conciencia nacionalista. Nun contexto europeo dominado polas vanguardas, moitos autores galegos como Cabanillas optaron por unha poesía comprometida ligada á realidade social, conectada co rexionalismo e o nacionalismo cultural das Irmandades da Fala, que defendía a lingua e cultura galegas. O poema combina elementos épicos e populares, mensaxe política moderna e un estilo claro, directo e inmobilizador. Formou parte dun xénero de himnos e cantos reivindicativos moi presentes na época que buscaban unir arte e acción social. Conclusión. É un poema de forte carga política e simbólica no que Ramón Cabanillas convoca a rebelión do pobo contra as inxustizas e os caciques. Foi un auténtico himno da loita agrarista e da defensa da identidade galega nas primeiras décadas do século XX.